mestre composteiro de dos centros de compostaxe comunitario de Cangas, Bueu e Moaña. Estamos no centro de compostaxe de Moaña, aquí no Rosal. É aquí onde veñen os veciños a traer o seu residuo orgánico. Pasamos de ter un residuo a ter un producto. Fano da seguinte maneira: traen o seu caldeiro, deixano no chan, abren a porta do cubo de aportación, que son sempre os mesmos, collen a ferramenta que teñen disponible, e o que teñen que facer é abrir a porta e apartar un pouco coa ferramenta, facer un pequeno buraco, botan aí o seu lixo e despois collen daqui un pouco de estructurante. Collen estructurante e tápano ben. Isto é o que se lle está pedindo a todos os veciños. Como podedes ver, están facendo moi ben. Bueno, pois este segundo módulo xa sería un módulo de maduración. Unha vez que temos cheo o da aportación, nos encargámonos de voltealo, pasalo a segunda fase que chamamos. O primeiro quedaría vacío, é dicir, os veciños siguen aportando no mesmo, vale? Pero toda a materia pasámola a esta segunda fase, que nunha fase na que só accedemos nos, vale, para ter controlados os parámetros de temperatura e humidade, é dicir, controlar o proceso e de que vaya dunha forma correcta. Tómanse periódicamente mostras de temperatura, comprobamos que teñamos temperaturas axeitadas, sempre por riba dos 45, 65 grados, pero normalmente por riba dos 50 grados sempre. Aquí, pois este que se volteou a semana pasada, témolo a 63 grados, é dicir, isto garantízanos que vai a ser un material tanto sanitaria como que ten unhas condiciones de sanidade tanto para as persoas como para as plantas aceitado. É dicir, acabase coas sementes de malas ervas que poida haber ou con posibles patóxenos. É dicir, en realidade prodúcese unha pasteurización da masa. De acordo, entonces cos volteos, mezclando a masa, sempre consigues que todas as partes do cubo terminen pasando polo núcleo, estando polo menos 3, 4, incluso semanas a estas temperaturas. Este sería o derradeiro dos cubos desta línea, no que chamamos a fase 3 ou de comezo de maduración. Unha fase máis tranquila, por decirlo así, na que se forman os produtos para nós interesantes para o emprego en agricultura, no que se produce unha baixada xa de temperatura, de acordo? Hai unha merma considerable do volumen, é dicir, a materia orgánica descomponse, vai perdendo volumen por evaporación da auga. Como podedes ver, este pois xa é un 40% menos do que era nun comenzo. Al principio estaba cheo, vai mermando, e unha vez que este aquí listo, que reúna as características que estamos buscando, pasaríamos a cribalo, de acordo? Pasalo por unha malla, por un cedazo, cribalo e separar o fino, o que sería xa o compost, xa que xa se pode empregar, de acordo? O recirculado, que sería a parte do estructurante que non se descompuso en partes máis pequenas, esa volvería ao comenzo e pódese volver a empregar como estructurante. De feito, é moi bo empregalo como o recirculado, porque fai que as primeiras fases se activen por inoculación, se activen moito antes. Simplemente, dun metro cúbico, agora estamos nun 60%, e unha vez cribado, poderíamos andar en torno ao 10%, é dicir, que as cantidades non son moi grandes as que se producen.